Está mejor que ti, mire, como a Cans, igual. Trátase de unha concentración que vai a ser indefinida, por tempo indefinido. Sabemos que comeza hoxe, non sabemos cando rematará. De momento sabemos que un mes imos estar aquí, salvo que cheguemos a un acordo que solvente as pretensións que temos como traballadores. A nosa intención é estar aquí todos os días, na ventana de entre as 9 da mañan e as 9 da noite, e unha representación tamén todas as noites. Que pasa?